Bienvenidos a Enco Televisión, la televisión online de la Escuela de Música de Ortigueira. Bienvenidos a Enco TV, a canle online da Escola de Música Concello de Ortigueira. Este programa titúlase Musicando por Ortigueira, segunda parte. Nel, coñeceremos o proxecto que se iniciou no 2015 en Ortigueira ca Banda Sinfónica Infantil de Galicia. Acercarémonos, ademais, a un instrumento galego como é o pito pastoril, que tanta importancia tivo no noso municipio o comezo do festival. E remataremos esta viaxe musical en Sevilla, concretamente nos Palacios de Villafranca, onde recordaremos o paso da súa banda por Ortigueira no 2012. Sen máis, comezamos. Benvidos a Enco TV. Este programa, como dixemos na presentación, titúlase Musiqueando por Ortigueira. En el queremos coñecer un poquillo máis esas personalidades, grupos ou bandas que actuaron no noso municipio, pero que tamén deixaron pegada. A continuación, falaremos que ca Banda Sinfónica Infantil de Galicia, ca Banda Sinfónica Xuvenil de Galicia e ca Banda Sinfónica de Galicia, un proxecto que se desenvolveu por todo o noso país desde o ano 2015. Para ele, temos con nós a David Llano, que foi o seu director titular, a quen lle damos a benvida. Hola, David. Hola, Carlos. Que tal? Boas noites. Grazas por estar con nós aquí en Enco TV, non? E, bueno, este é un programa dunha televisión da Escola de Música, xa ves, neste humilde plató. Pero, bueno, queremos coñecer un poquinho máis o proxecto, porque, mira, para a nosa Escola de Música foi moi importante, porque deixou realmente unha gran pegada musical, social e de todo tipo, non? No concello. Entón, xa sei, porque tamén estuve involucrado, que tuvo unha, como se dice, bueno, pues que tuvo... foi crecendo, digamos, non? Que o proxecto foise consolidando e os rapaces tamén foron medrando e, bueno, unha experiencia, sen dúbida, pois, maravillosa. Contanos un pouquiño como xurde e que necesidades buscaba o equipo, bueno, de profesores, non? Para que se levara a capo. Sí, bueno, primeiro de todo, Carlos, darche dende aquí as grazas por invitarme ao programa da Escola de Música de Ortigueira e por, bueno, por poder compartir un pouco de música ao final e ao cabo que o que nos une, non? Bueno, concretamente falando das bandas sinfónicas de Galicia, tanto das pequenas, pode dicíamos decir, infantil, juvenil e demais, primeiro quería aclarar unha cousiña. Director titular sí que fun de ambas agrupacións, pero quero dicir que isto desde o primeiro momento foi un traballo en equipo, é dicir, do que se trataba nos obxectivos principais do proxecto era de crear un grupo de traballo, é dicir, unha estructura tanto material como persoal para crear un novo tipo de proxecto no que, digamos, que fose inclusivo, que todos tivéramos cabida en él, non? Entón, eu fun simplemente un gran máis dese proxecto tan grande que foi a Banda Sinfónica de Galicia. Para comenzar un pouco, bueno, os inicios, temos que ir a 2015, que é cando naceu a Banda Sinfónica Infantil de Galicia, en agosto de 2015. Esta banda nace, pois, alrededor de unha formación de alrededor de unos 55 nenos e nenas, non? Un proxecto que nace dende o Plan Nacional de Directores de Banda, por medio da Asociación Nacional de Directores de Banda, e que cree necesario unha agrupación que busque puntos de unión con outras entidades e institucións musicais da xeografía galega, non? Entonces, a idea era facer un plan que integrase a todas estas institucións e que tamén dese unha continuidade, digamos, ao traballo que fan os rapaces, estudiantes de música, tanto nas escolas de música, como nos conservatorios, como nas bandas de música. Vamos, un punto de unión, un punto de conexión, de facer música todos xuntos. Dentro do Plan Nacional de Bandas de Música, que se iniciou no 2015, se presentou a Banda Sinfónica Infantil de Galicia, unha formación que
nun primeiro momento, estivo integrada por unha selección de 50 nenos e nenas galegas, de entre 9 e 14 anos. Os primeiros obxectivos era facer da banda un modelo educativo, cultural, social, de agrupación musical, que estivese integrada neste Plan Nacional de Bandas. E así, pois, contribuir ao traballo que realizan as bandas escolas, institucións musicais de Galicia, por medio dunha agrupación que servira como punto de unión, como conexión entre todas elas. Outro dos objetivos principais tamén foi recuperar composicións de autores galegos, transcribilas e adaptalas, para ser reeditadas en segunda instancia e poder así darlle unha difusión máis ampla da que tiñen até ese momento. Outro dos puntos tamén relacionado con isto foi de poñer de manifesto o bo facer dos xóvenes músicos galegos e concretamente tanto dos compositores galegos como dos instrumentistas galegos. Para eso, pois fixéronse sendos concursos, por dicilo así, que donde se elexían tanto obras compostas por rapaces galegos, como xa veremos para o último encontro, que foi este ano pasado, pois se fixo tamén un concurso de instrumentistas que participaron tamén ca banda, como solistas. Tamén coñece repertorio variado, de outras culturas, de outros países. Algo moi importante que quero destacar, que creo que foi o pilar básico tamén de todo este proxecto, non? Que era fomentar a creatividade, fomentar o traballo en equipo, a participación e a creación dun grupo. Eu creo que este último punto é o que resume basicamente o que foi este plan que durou, bueno, pois ata agora pois leva 5 edicións, creo xa a banda infantil, a banda juvenil, a banda sinfónica de Galicia, e engloba estes 5 anos dun xeito, pois, por decirlo así, cerrouse un ciclo que non sabemos se vai continuar ou non, ou de que forma. Bueno, este ano, como todos saben, pois claro, non se pudo celebrar encontro, non, debido pois a COVID. E bueno, o tempo dirá pois de que maneira, como ben dices, se retoma, non? David, vamos a escoitar en primer lugar un pouquiño a banda, porque así a xente que non tivo oportunidade pois pode nos coñecer un pouquiño máis pois de todo isto que estamos falando. Que nos recomendas? Que imos a escoitar a continuación? Pois, se che parece, Carlos, vamos a escoitar unha obra que se chama O Anel de Pedra, que foi unha obra que contamos con un solista de talla internacional como é Abraham Cupeiro. Eu creo que foi un dos momentos máis emotivos que tivo estes 5 anos das diferentes xiras da Banda Sinfónica de Galicia. Bueno, podemos escoitar un breve fragmento, non? Porque é unha obra de longa duración. E a verdade que sí, foi espectacular, sobre todo escoitar instrumentos como o Carnix, non? Un instrumento aquí en Ortigueira, xa que pudamos escoitar, porque é un instrumento celta, non? Xa sabes que Ortigueira está moi relacionada co mundo celta, e bueno, de trompas romanas, bueno, todo tipo de instrumentos, flautas primitivas, bueno. Thank you.
muchas tribus falan y xuntos preparan emboscadas, provocan escaramuzas para desesperación entre as forzas invasoras. Ainda así, o inimigo é moi forte. Só unha forza similar pode vencer. Unha voz chegada do alén. O Carlos fai a súa aparición na batalla final. Despois de escoitar esta fabulosa obra por o multiinstrumentista Abraham Cupeiro, seguimos con o noso convidado, con David Llano, quen foi un dos directores das bandas sinfónicas de Galicia. David, falar claro dun proxecto que comezou con nenos pequeniños, non a banda infantil, hasta un proxecto xa con estudiantes ou, bueno, xente que ten a carreira terminada, falando musicalmente, pois é moi diverso, non? Pero que nos podes destacar deste tempo, do proxecto a nivel musical? Pois, Carlos, como ben dis, resumir nunha frase ou nunha palabra que foi o que aportou o proxecto nos 5 anos sería unha utopía. Eu creo, sinceramente, que o proxecto, o bonito do proxecto, foi que foi algo vivo. Recordo momentos super emotivos cos nenos da banda infantil o primeiro ano, pois, afrontando algunha partitura de complexidades pois, rítmicas ou de cambios de compases que bueno, pois, algúns sí que xa habían traballado nas súas bandas, pero, por exemplo, pois, outros non, facíalles
facíaselles estranha ese tipo de escritura e demais, ese descubrimento, non? Do que falaba antes, de que o proxecto aporta a todos os que participan en él. Non só, bueno, aquí os actores principales, por suposto, son os nenos, non? Pero a min personalmente aportoume moitísimo, eu creo que as profesores de instrumento invitados tamén, os demais directores, o staff técnico, cas monitores incluídas, eu creo que foi algo tan que nos fixo crear un punto de unión e de conexión que todos salimos reforzados, non? Dese descubrimento grupal. A verdade é que foi, digo, a nivel musical, como ben dis, non? Foi toda unha experiencia, unha experiencia vital, non? Facer obras como se fixo con nenos de hasta 11 anos en partitura, de improvisación 8 minutos, o uso de lápices en atriles, traballar con artistas invitados, masterclass, e o que ti dices, non? Conseguir entre todos os directores, as monitoras que son as rapazas especiales, a involucración dos concellos, a Xunta de Galicia, digamos que fai que sexa algo moi especial, non? Que seguro que recordarás toda a tua vida, ainda que estes noutros, noutras orquestas ou bandas dirixindo, non? Recordo un momento super emotivo no que Quinteto Rubato estaba dando unha masterclass, estaba toda a banda disposta alrededor deles, non só en semicírculo, non, sino tamén rodeándos, non? Eles no medio explicando pois como traballaban afinación, como traballaban as partituras de música de cámara que afrontaban, como traballaban o grupo, como traballaban a nivel de planning de ensaios, a nivel de e de psicología tamén do grupo, non? Porque todos pasamos por momentos baixos en algún momento determinado, ou non todos temos o mesmo nun día concreto, non todos estamos da mesma maneira, non? Entonces, acórdome que se xerou ali un momento especial cando falábamos deso, e os nenos, os rapaces neste caso, non, porque xa era a banda juvenil de Galicia, recoñecían eses procesos que eles estaban poñendo de manifesto no traballo de música de cámara con un quinteto, eles reconocían eses procesos na entidade dunha banda. Vale. Ese foi un momento super especial, a verdad. Que te parece se escoitamos un fragmento desta obra? Pois veña, vennos moi ao fío, así que pues vamos dalle cando queiras, Symphonic Sketches de Andrés Álvarez, sí. Thank you.
Despois de escoitar este fragmento desta maravillosa obra de Andrés Álvarez, continuamos a falar con David. David, estabas nos comentando, non, a nivel humano, a nivel musical, pero hai algo que lembras no recordo, aparte de todas as vivencias, non, que son as despedidas, non? Esas despedidas emotivas, que toda a enerxía, aparte tú sabelo ben, non, que cada ano, cada encontro, coinda que foran, bueno, sempre repetiron rapaces, non? Pero con moita xente distinta sempre se deu esa circunstancia. Eu, sinceramente, che digo que nunca vivín así na miña vida profesional tan profundamente cada ano esa, bueno, esa tensión liberada, esa decir, mira, non volvo ver a esta xente hasta ano que ven o que sea. Como viviste tú esa situación a nivel emocional? Pues como ti dís, foi un momento super emotivo no que pues, os rapaces e rapazas expresanse tal e como son. O sea, aí, por dicirlo así, mostran os seus os sentimentos que máis levan eles
a flor de pel, ¿no? Desde o primeiro ano que vivín a primeira despedida, eu nunca, como ben dis, non? Nunca vivira nada así. E a primeira miña reacción foi un pouco como de susto, non? De, ostra, que pasa, non? A ver si, non sei, si houve algún tipo de... Porque eu non, realmente estaba fora do tema, non? E acerqueime por ali e vin que estaban pues, abrazados, chorando e tal. Eu pensaba en primeira instancia que o mellor houbera algún tipo de problema, de inconveniente, de tal. E despois dime conta de que non, non? Que era esa despedida, ese ata logo, porque o bonito do encontro, o bonito dos encontros e do proxecto é que tivo unha continuidade. É dicir, non foi algo aislado no tempo, non? Sino que tivo unha continuidade durante estes 5 anos que se levou a cabo, e os rapaces, a mí unha cousa que me chamou moita, moita atención, non? Que tiñan esa enerxía, esa interacción máis alá da música, non? Iba, trascendía os sentimentos, o persoal, sentíanse como partícipes do grupo, e identitarios do grupo, por decirlo así, non? De feito, tanto foi así que eles mesmos crearon os seus grupos de WhatsApp para seguir en contacto durante o resto do verão e durante o resto do ano, fixeron quedadas fora, digamos, dos encontros para verse, para apoyarse, para, non sei, para calquer tipo de reunión, festas, convites e demais, non? Foi, a verdad, que descubrir todo ese entramado que moitas veces, pois, nós como directores, non? Hai veces que estás un pouco fora dese plano, descubrirlo para min foi algo moi, moi, moi importante para o meu desenrolo tamén como persoa e como director. Sí, neses veráns, non? Fora dos encontros ou nos seguintes, non? Digamos que as bandas de Galicia pois sentíronse recompensadas, digamos, todos os digo bandas populares ou bandas de pueblo, non? Porque os rapaces todos estaban voluntarios de ir tocar cunhas bandas, con outras, coñecer pueblos, un quedábase na casa do outro. Entón, bueno, unha experiencia que... Ti sabes realmente, non? Cantas bandas, escuelas e conservatorios se pasaron músicos por o proxecto? Mira, concretamente, non o sei, se... máis ou menos unha cifra aproximada, que ao mellor pode andar sobre os 100 institucións, falamos de institucións, tanto conservatorios como escolas de música, como bandas, ao longo destes 5 anos, ao redor dunhas 100 institucións colaboraron co proxecto. Tamén é de destacar que das 4 provincias, é dicir, foi algo inclusivo a nivel xeográfico tamén, porque as 4 provincias se viron representadas non só por os membros que acudían aos encontros, senón por os emplazamentos onde se facían os concertos. Por exemplo, en Coruña, o sea, na provincia de Coruña, foi Ortigueiras Pontes, en Lugo, pois, Mondoñedo, Lugo, Ribadeo, Vilalba e Sober, en Ourense, Allariz e a propia Ourense, en Pontevedra, o Rosal e Goián, non? Dá unha idea das dimensións reales que tivo o proxecto. Sí, o proxecto para chegar a ese punto, non, de emoción, non? E como os rapaces e as rapazas xóvenes, non, considerábanse como a selección galega, digamos, non? Entón estar representando, e moitas veces, non, que eu na miña casa, non, estar pois vendo o telexornal e ver unha noticia, non, dicir, dos músicos de tal pobo, que nese pobo, imagínate, pobo faloche de concellos de 1.000, 2.000 habitantes, sabes? Dicen, seleccionados para tal, era como a noticia no concello, sabes, medios de comunicación, provincias, imagínate, pois non sei, do mar rural, o sea, no rural, non, que non hai conservatorios cerca, era ata un éxito, sabes, un éxito, sí, para a escola de música, a banda, que dos rapaces foran representados. Eu creo que foi unha cosa... A verdad que entendo eso que dís, non, que para o mellor pois unha población, un municipio, pois, de moi poquinhos habitantes, ou que haxe unha banda con non sei, 20, 25 membros, pois que un deles resultase elexido, pois era todo un orgullo. Pero sí que hai de puntualizar que todo isto non tiña un ánimo de competición, é dicir, era un proxecto inclusivo, no que se intentaba, en certa medida, pois, dar cabida a
todas las provincias, respetando un sistema también de paridad en los enenas, representativo por, en cuanto a institutos, en cuanto a escuelas de música, en cuanto a bandas de música, que nunca tivo ese sesgo de competitividad, sino que es un proyecto, yo creo que o bo do proxecto é que era un proxecto inclusivo e colaborativo. E do que se tratou é de facer unha actividade paralela e igual de válida que todas as actividades que se realizan ao longo do ano de campamentos, cursiños de verán, non sei, outros encontros de bandas tamén. É dicir, era un proxecto máis que ben a sumar para que, digamos, a poñer en alza a música galega, os instrumentistas galegos, os nenos e rapazas que están estudiando música pois durante a súa vida, non? Sí, como algo tamén motivacional, sabes? Porque a veces tocar solo e non tocas en grupo ou mellor, como que ben dís, non? Se tocas en bandas de poucos números, non? Pois non tens a oportunidade de tocar obras, pois inda cos conservatorios e as bandas cada vez, bueno, pois o repertorio pois é distinto, o sea, faise o repertorio de todo tipo. Tamén falando de repertorio nesta banda, non, pasaríache que ao mellor non podías programar o repertorio que tú querrías, e vou explicar ben. Me refiro, moitas veces nestes encontros, non? Sobre todo en Portugal, estaxios que lle chaman, o tipo tal, buscas un repertorio moi potente, me refiro potente en canto a dificultade, duración, instrumentación. En cambio, no da bandas sinfónicas de Galicia, había esa parte, non? Que é atractiva para os máis novos, non? Pero tamén había unha parte que era histórica patrimonial, que eu creo que tamén facía do proxecto tamén algo, bueno, pues algo con sentido propio, non, con sentido de identidade, un seño de identidade. Contanos brevemente como valoras esa experiencia de recuperar obras, editalas, bueno, vivir esta experiencia de volver á vida estas partituras. Sí, como ti ben dís, non, é algo moi importante, a creación pois banda xa sexa infantil, juvenil, cando leva o selo de Galicia ou Sinfónica de Galicia, pois está claro que algo noso ten que ter o proxecto, non? Falamos antes de que se puxo en alza tamén os nosos compositores xóvenes, os nosos instrumentistas xóvenes, non? Por a parte dos compositores, pois se deu a conocer, non? Deronse a conocer eses compositores nobeles que están comezando, que están empezando a facer traballos que aínda non teñen moitos recursos como para chegar a certas agrupacións. Sobre todo, un problema que ten un compositor ao principio é que non lle tocan a súa música, e a banda é un medio espectacular para facer isto. E ademais, eu creo que é moi bonito porque vai un pouco da man, non? É dicir, cando unha empeza a compoñer, compón tamén de forma máis ou mellor, vámoslo dicir, sinxela ou clásica, e despois vai desenrolando o seu estilo ata máis vanguardias, que moitas veces vai implicando tamén máis dificultade, non? Como vehículo a banda é moi bo para desenrolarse ao principio como compositor. E teño que dicir que, bueno, durante os 5 anos, pois, compuxeron bandas para, o sea, compuxeron pezas para nós, para o encontro. Bueno, compositor xa reconhecido que pode ser Andrés Álvarez, pero outros que están emerxentes como Lois Pimentel, como Xanxo Rey, Sergio Rodríguez, Manuel Vázquez, Carmen Rodríguez, León Durán, pois entre outros, non? E despois vou fiar co que me preguntabas, que a segunda parte da pregunta, non? Que é o tema de rescate do patrimonio cultural galego. Ben, pois aí intentamos neste punto pois dar voz e difusión a eses compositores galegos pois de todos os tempos, non? Que fixeron un montón de música que está perdida en arquivos, en papel pautado escrito a man, que moitas veces nin se ve, non? Tuvemos ese traballo de ir a buscar as fontes, de transcribir, de adaptar para o orgánico da banda actual, e así poñer, pues, en alza, non é poñer en alza, sino é
É como un toque de atención, é que os compositores galegos de sempre están aquí, e siguen aquí, e teñen moita música que todavía pois, está sen descubrir e non se toca, como poden ser, bueno, algúns deles, non? Soutullo, Montes, Lodeiro, Pascual Veiga, coa edición do himno original no estreno en Cuba. A verdade é que eu creo que este punto da recuperación do patrimonio foi moi importante, tamén moi laboriosa para os que, como eu, que houve moitas máis persoas que se implicaron no proxecto de transcribir e adaptar para o orgánico que tiñamos en cada encontro, porque era así, porque un ano tiñas 55, outro ano tiñas 70, e as variacións, pois, había que facelas palpables na instrumentación. Entón, bueno, pois ese traballo, desde aquí recoñezo yo a todos que colaboraron con nos, que foron moitos para que isto saíra adiante. Outro punto, ¿no? Xa para ir pechando esta entrevista, que é moi chamativo por todo, ¿no? Por lo musical, e aí onde se ve máis o tema humano, e quizáis onde as emocións están a flor de piel antes da despedida, que son os bises, ¿no? Sempre en todos os encontros tivestes todo o equipo, ¿no? Pues unha visión aí de decir, a ver, que este ano que bis cada ano intentar sorprender máis, ¿no? Tocouse desde Coldplay, o sea, foi un cambio, os bises non tiñan nada que ver co concierto. Como ves esa parte, ¿no? De decir, bueno, ahora, veña, se acabou o concierto, faltanos aquí a última peza antes de despedirnos. Sí, efectivamente, Carlos. Mira, sempre pasaba desde o primeiro ano, ¿no? Que foi cando comentamos antes que se fixo palpable todo o tema das despedidas e do reencontro para o ano seguinte, ¿no? Quixemos poñer énfasis desde o primeiro momento pois nese final, ¿no? Nese happy end, como moitas veces se fala tamén pois na didáctica e na pedagogía para ensembles de eventos. Entón, pois, quixemos poñer obras sempre que a veces coincidía que sí que tiñan un nexo de unión co resto do programa, pero outras veces eran algo simplemente rompedor para digamos, facer ese final de festa, ese preludio tamén desas despedidas que veñan despois, pois, no backstage ou xa, digamos, nos tan comunes que son pinchos ou acabar un concerto, non? Pois aí é onde saían todas esas emocións a flor de pel con ese preludio de bis, non? De festa, de tamén de soltar ese estrés ou, bueno, non é estrés, non? Pero de soltar todas esas emocións que o mellor, pois non se dixeron durante o encontro, non? Hai moitas veces que pasou que pois dous rapaces namoraban durante o encontro e ao final pois facíase visible nese final de encontro cando se despedían. A verdade é que era algo moi bonito. Pues recoméndanos un deses bises para que podamos escoitar a continuación. Bueno, pois entonces teño moi fácil. Vou recomendar o último bis que fixemos neste último encontro do ano pasado, que dirixido magistralmente por Quique Lagares, teño que decir, Balkan Dances. Bueno, pois ímonos despedir desta primeira parte do programa da Banda de Galicia, escoitando esta obra. Despois de escoitala, iremos un pouquiño a coñecer ese proceso que non se ve. David xa veo ben, que isto a veces é como, bueno, como un iceberg. Solo se ve tanto dos ensaios, solo se ve o concerto da parte de arriba, e cando tamén se editan as partituras, pois hai un proceso. Entón, vimos descubrir como lograron a Banda de Galicia pois poñer en partitura pois unha canción fermosísima, un villancico que se chama En Belén hai unha festa. Quedamos entón con estas danzas e seguimos o programa. Thank you.
Continuamos este programa de Enco TV dedicado a Banda Sinfónica de Galicia. Como ben dicíamos antes, bueno, pues recuperáronse todo tipo de partituras, tanto de Reviano Soutullo, autores galegos non tan coñecidos. Bueno, hai un proxecto que é moi moi especial que vimos a falar a continuación, que é a recuperación de patrimonio da Catedral de Mondoñedo e tamén dun instrumento pouco coñecido na actualidade, pero que é moi tradicional na nosa cultura, que é o pito pastoril. Por eso temos con nós, aquí neste programa, dedicado, como dicimos, a Banda de Galicia, a Francisco Javier Martínez, que é o párroco da Unidade Pastoral de Ortigueira, e Efraín Díaz, que é profesor e investigador de pito pastoril no Concello de Lugo. Os dous, dou-vos a benvida e moitas grazas por estar aquí. Javier, imos falar un pouquiño desa viaxe que nos levou a recuperar, bueno, pues, patrimonio. Aí que teño aquí comigo este libro, que se ve aquí na pantalla, que é La música en la Catedral de Mondoñedo, que foi o que nos deu as pistas, non, de poder recuperar obra de Pacheco e, bueno, que poder materializar, digamos, este proxecto. Fálanos un poquinho desa viaxe que nos levou a Mondoñedo e como fixemos para recuperar estas obras. No inverno do 2016, con un tempo frío e difícil, pois dentro do que foi a Catedral de Mondoñedo achegámonos e levamos a don Enrique Calvardo, que era o arquivero. Estaba moi mal en aquel momento, costoulle moito traballo chegar ao mesmo arquivo e foi a última vez que el visitou o seu arquivo musical, unha das grandes figuras do que é a archivística de Galicia. Don Enrique foi medalla de Galicia, traballador incansable do que foron os arquivos. E lía chegámonos ao que foi o arquivo musical donde a obra de Pacheco, dun grande organista da Catedral de Mondoñedo do 19, tiña unha grande composición de villancicos, de panxoliñas, de distintas obras que se entonaron durante 50 anos, polo menos, dentro do que é a Catedral. Nese arquivo revolvimos, permitiu-nos don Enrique abrir os distintos legazos e ir revisando e revolvendo neles, e ali, pois, Carlos pois, foi digitalizando ou copiando algunha das partituras que vimos máis interesantes de cara a que se puderan utilizar vindeiramente por parte da Sinfónica, como así se fixo, non? Encontramos, pois, unha das pezas que xa traballara previamente Carlos Núñez, no ano 96, no que é a Irmandade das Estrelas, que é a panxoliña para a Navidade do ano 1829, que non se titulaba así, por certo, que tiña un título moi diferente, non? E dende aí, pois, facendo a preparación e o estudio desa obra, pois, saleu adiante, pois, ese traballo. Foi unha visita moi interesante, moi bonita, e precisamente, pois, curiosa, posto que foi a última visita que don Enrique Calvardo, unha das grandes figuras da historia de Galicia, pois puido realizar nese momento pois a ese arquivo. Levámoslo despaciño, tiñamoslle moito cariño, eu especialmente pois, posto que somos compañeiros do mesmo povo, do mesmo lugar de Viveiro, e amigo da infancia do meu pai, e, por lo tanto, eu tiñalle moi, moi especial cariño, foi unha visita moi, moi especial ese día. E, por outra parte, tamén poder contemplar e ver os documentos in situ, non? Que o maestro Pacheco traballou en Mondoñedo no século XIX, que son unha pasada. Unha mala conservación que existía naquel momento no que era aquel recinto, e que na actualidade está restaurado totalmente no que é a actual Museo da Imprenta de Mondoñedo e actualmente o arquivo incorporado ao Arquivo Diocesano de Mondoñedo. A verdade é que o arquivo é increíble. O arquivo, lógicamente, non dan tempo nin un día nin unha semana en velo todo, pero o que podemos ver de Pacheco, non? Esa grafía, falaranos un poquinho mellor, pero creo que eran os primeiros villancicos en lingua galega, me parece, non? De Pacheco, non? Que se conservan. Prácticamente Pacheco comeza no 1795-96 a traballar como organista da catedral, con moi pouquiños anos, era moi novo, prácticamente os 20 anos, e vai estar hasta 1865. Toda esa época é unha época inxente de traballo na que baixo a influencia de outro organista moi importante que houve na Catedral de Santiago, pois ele fai toda esa recomposición, todo ese traballo. Eu penso que Pacheco é unha obra moi esquecida, un autor moi esquecido dentro da música de Galicia, que é interesante polos ritmos, pola recollida, quizá, falábamolo aquel día, ali no mismo arquivo, a recollida do que puido ser por parte del, do que era a música tradicional galega daquel momento, e incorporar a no que era a música do órgano da Catedral de Mondoñedo. Bueno, Efraín, nos, como ben dicía Javier, pasamos as partituras,
Como fixeches, bueno, a selección de temas, porque, bueno, temos uns cuantos temas, este que dice Javier, que, bueno, que Carlos Núñez co gravara, pues, como foi esa reconversión e transcripción para Pito Pastoril? Pois, boas, primeiramente, podes decir que ese traballo foi compartido con David Llano, que fixo o arranxo, poñéndonos un pouco de acordo, e tamén valoramos moito o aspecto didáctico do proxecto, o feito de que Carlos Núñez xa empregara e que os nenos o poideran ter escoitado ou coñecido relacionado con algo previo, pois nos axudou a decidirnos por esa panxoliña ou villancico, non? Que se chama, decíamos, en Belén hai moita festa, non? Que entra dentro de todos esos villancicos de Pacheco e de outros dous compositores que había na catedral. Un deles era Santa Valla, se non lembro mal, anterior, e outro, pues, creo que teño por aquí anotado, pero non me lembro o nome, sí, Pascual García Saavedra, creo que ese posterior a Pacheco, non? Sí que foi un proceso interesante e o arranxo pues, correu a cargo a revisión da parte de Pito correu ao meu cargo e a parte da banda correu a cargo de David Llano Díaz, ¿no? No ano, naquel ano, no 16. Foi un traballo moi interesante e a verdade que foi xerme de todo o que viría despois en torno ao Pito e a banda de música. Porque, Efraín, foi a primeira obra editada, non? Para Pito, ou había algunha obra máis antes editada? Non, de momento, que non sepamos, estamos aí investigando, pero non, de momento é a primeira para Pito e Pastoril, e ademais para Pito e Banda de Música, que atés por aí, non? Sí, teño por aquí. É moi bonita a portada, e a moi chula, moi chula. Ademais, que para dicilo que está en PDF colgada na páxina web da asociación vosa, non? Sí, da banda para descarga de todas as persoas que queiran ver. Digo, a edición é moi cuidada, incluíse un texto de Félix Villares, que Javier é na actualidade que encargado do arquivo, el... É o novo arquivero, sí. Pois un texto histórico, non? Sobre, digamos, o arquivo, e pois ten un texto de teu, Efraín, pois, sobre reseñas do Pito Galego. Entón, olles, aparte unha edición pois moi, moi ben cuidada, moi bonita, ca portada da catedral, moi chula. Pa que non coñezo o Pito Pastoril? Contanos, que é o Pito Pastoril? É a pregunta que che fará todo o mundo. Que é eso do Pito Pastoril? A ver, fálanos un buño do Pito Pastoril. Pois o Pito Pastoril é unha frauta galega, que ten diversas formas, diversas tonalidades, diversos tamaños, non? Que na antigüedade, digámoslo, ou cando a sociedade era de outro xeito, pois era un instrumento de pasatempo, da xente que ía co gando ou dos rapaces ou das rapazas, personalmente máis atribuído ao ámbito masculino por esa cuestión do pastoreo, non? E que se facía como ou ben pasatempo ou ben como imaginación de inicio previo a gaita, como que se construía de un elemento vegetal que pudera ser unha cana ou unha pola dun árbore que tiña xeralmente un carácter perecedoiro, por eso non chegaron moitos ás nosas mans, non? Posteriormente, pois, supoñemos que moitos artesáns inspirándose nese instrumento pues, empezaron a facelo pues, co torno e dun xeito máis bueno, máis consciente que se pudera repetir de forma parecida e eso xa topamos exemplos dende finais do 18, principios do 19, estamos aí investigando sobre elo e o instrumento estuvo aí como en diferentes tamaños, diferentes artesáns, moi espallado, non se conservan moitos, consérvanse 4 ou 5 exemplares, hasta que nos anos 50 do século XX, pois Basilio Carril en Santiago, pois o fixo
digamos, dunha forma máis seriada, entre comillas, non? En instrumentos artesán, pero fixo moitos, deso sí que se conservan bastantes máis instrumentos, e tamén Paulino Pérez en Lugo, por outro lado, fixo outro modelo diferente, e no ano 79, precisamente en Ortigueira, Antón Corral, o que fixo foi... pois esas tonalidades tan dispersas que había anteriormente, que había unha tonalidad de sol, de fa, de mi, as de Basilio Carril eran de mi, pois pasou unas a tonalidades de re, para poder tocar ca zanfona, ca requintas, cas gaitas, etcétera. Curiosamente, eso fixo a cabalo entre Lugo e Ortigueira. Que é unha cousa moi interesante, non? Despois Corral iría para Vigo, non? Abrir a donde fixo o proxecto co Concello da Universidade Popular, ¿no? Ali pois xa formou a alumnado en a construcción de instrumentos musicais que foron os que sacaron novas tonalidades, como no ano 99, o pito de sol, que é o que se emprega precisamente coa Banda Sinfónica Infantil de Galicia na grabación de En Belén hai moita festa, para o que está escrito o arranxo. O sea, que digamos que o instrumento que temos hoxendía, que empregamos nese proxecto, é un instrumento evolucionado, pero como fixeron tantos outros do noso folclore, entre eles a gaita. E que futuro lleves o Pito Pastoril? Me refiro, porque eres, creo que, o único profesor, non? Dun municipal ou de conservatorio, vamos, que non... A zanzona sei que se está, bueno, que te está tendo máis forza, non? Que a recuperación da zanzona. Pero co Pito Pastoril, que futuro lleves para, bueno, para que a xente poida aprendelo? Pois, mira, hai o futuro que entre todos se queramos dar. Pero para que eso se poida dar, non? O sea, ten que estar o instrumento, pois, digamos, que ter unha base teórica, estar ben fundamentado o seu estudo, non empezar a casa polo tellado, sino empezar por abaixo, que é un pouco que estes proxectos que iniciamos coa banda vosa, que eu fui iniciei grabando, volvendo a gravar disco de solista de pito, que non se facía dende o ano 70, dende 1970, pois isto dan como unha base, e tamén a investigación que estou facendo no doutoramento na USF, pois dalle unha base teórica, digamos, un pozo histórico para que se sepa claro que é instrumento, como evolucionou e por que está desa forma que nos lo atopamos na actualidade. Eso é moi importante, e xa te digo, sí que está o seu emprego moi pouco generalizado. Antón Corral foi unha figura clave, os artesáns que cambiaron as tonalidades, que engadiron novas tonalidades tamén, pero falta quizáis o lado dos intérpretes, non? O sea, os artesáns fixeron o seu traballo, agora os intérpretes temos que facer o noso. Non son o único, pero digamos que hai outro profesor que se chama Moisés Quintas, que ten o primeiro método para pito pastoril galego, que eu emprego, é moi recomendable, que ten unha web, pitogalego.gal. O primeiro profesor, digamos, sería Corral, ¿no? Que enseñou aos seus alumnos a construir o instrumento, e a nivel interpretativo, pois Moisés e Maiseu, pois fomos un pouco da man. Quizáis Moisés antes que a min, e eu tirei moito do traballo del, estamos aí todos para apoiarnos. Falta moito que camiñar. Imaginadevos na música celta, por exemplo, na música folk, temos instrumentos de outras culturas que ocupan espazo do pito galego. Entón, ese é un espazo que hai que ir recuperando pouco a pouco. É un traballo de todos, sobre todo das institucións tamén, que apoyen pois proxectos de difusión e proxectos de formación, sobre todo de concienciación dos intérpretes que empregan outros instrumentos de fora para sustituir o noso. Al final, con un instrumento igual ou incluso, ás veces, máis limitado que o pito galego, ¿no? Como é o whistle irlandés. Entón, aí queda moito por facer. Bueno, pois antes de escuitarte como solista, Javier, temos aquí a partitura. En Belén a moita festa, imos a escoitar a Efraín. Temos dúas grabacións de esa xira, non? Unha en Ortigueira e outra en Mondoñedo, pero bueno, neste caso
é máis espectacular, non? Interpretalo diante da catedral. Fálanos un poquinho, pero brevemente, desta plaza, que seguro que é unha plaza que sabes moitas historias. Contanos algunha anécdota desta plaza fermosísima da catedral. Está ligada á historia do Mariscal Pardo de Cela. Sempre a lenda que haría donde lle cortan a cabeza, ali onde estaría a prisión donde estivo nos últimos momentos, a actual biblioteca. E, por outra parte, unha plaza que está modificada hasta os anos 60, o que é a balaustrada, que está na parte alta dela, estaba diante da catedral, o que facía que a catedral chamarase a Catedral Arrodillada de Galicia, porque estaba como baixinha ali metida, non? Pero esa balaustrada facía un conxunto bastante bonito, co que é a fachada e co que son as balaustradas tamén, que o obispo Jerónimo pois, diseñou no que pideu no que era a actual fachada que ten a catedral de Montolledo. É unha das catedrales máis antigas de Galicia, das máis bonitas quizás. A catedral máis antiga de Galicia é o precedente que é a Basílica de San Martiño en Foz, e polo tanto é unha catedral que neste momento se está traballando moitísimo na rehabilitación, na posta en marcha, na revalorización do patrimonio, na restauración, cubertas. As pinturas de José de Terán que están no interior estáse traballando fundamentalmente para próximamente ter o proxecto de rehabilitación e de consolidación das mesmas, e polo tanto é unha das pezas medievais de Galicia, riquísima, declarada pois, dentro do Camiño de Santiago, monumento europeo e patrimonio. Non? É unha gozada poder escoitar esa sinfónica aquel día, naquele lugar, no que además os máis pequenos pois, fixeron un traballo bonito, unha convivencia fermosa. Bueno, pois xa vamos a escoitar a Banda Sinfónica Infantil de Galicia, co solista Efraín Díaz, o Pito Pastoril. Dou vos as gracias a ambos por estar aquí e nada, que o Pito Pastoril pois que reviva. Thank you.
Continuamos co programa Musiqueando. En esta ocasión, ímonos a Sevilla, máis concretamente a localidade de Los Palacios y Villafranca. E acompáñanos con hoxe, pois Manuel Sánchez, que era o presidente da banda Fernando Guerrero, que nos visitou no ano 2012, pois un ano moi especial en Ortigueira, porque, bueno, como este ano, pois non houve festas, non? Hola, Manu, como estás? Hola, Sally, buena. Me alegro de verte, hablarte, saludarte y... ¿Qué tal? Bueno, lo veo. Sí, ¿cómo está el tema? Hace mucho calor por ahí, es la típica pregunta en estos días. No, el que diga que le gusta el verano es que no vive en Sevilla. Bueno, aquí en Galicia también hace calor bastante. Ahí pega fuerte también. Mira, cuando estuvimos no pegó fuerte, ya... Sí, no, Ortigueira es más flojito porque, bueno, viene un aire del norte, pero cuando pega, pega también. ¿Qué te iba a preguntar? La primera pregunta en este programa de Recordando, pues nada, aventuras, músicos, viajes. ¿Cómo recuerdas ese viaje a Ortigueira en el 2012? Cuéntanos un poco. Aquel viaje fue bastante especial porque después de nosotros... Solíamos hacer bastante de intercambio con banda, pero llevamos por lo menos 14, 15 años que debido a la situación económica de la banda, pues no lo podíamos permitir. Y ese año nos liamos la manta a la cabeza y dijimos, gracias a ti y por mediación tuya, del maestro Vidalén y de todo lo que tuvimos que liar entre todos, pues pudimos ir a Ortigueira y fue muy especial. Porque la verdad es que la mayoría de los que formaban parte de la banda en ese tiempo, no habían salido nunca de viaje con la banda, viaje largo me refiero, viaje de 2 o 3 días por ahí, y todo el mundo lo recuerda con mucho cariño. Y nosotros también, porque, bueno, como decía así un poco antes en la pequeña presentación, fue un año en el que no hubo fiestas, ¿no? Y realmente fuisteis la atracción, porque, bueno, este año que no hubo fiestas, desgraciadamente tampoco hubo el desfile, la salida de bandas, ¿te acuerdas lo que es la salida de bandas? Sí, la salida de bandas ni procesión, supongo, ¿no? Nada, este año no hubo nada, pero ese año que no hubo fiestas, pues sí que hicimos una salida de bandas espectacular. Yo me acuerdo, para el que no conozca, el maestro Milanés, de la saga de los Milaneses, ¿no? De Cuba, Pablo Milanés es el más conocido, ¿no? Y es un director de orquesta cubano, pues bueno, reputadísimo, ¿no? Es una persona con una trayectoria en toda una carrera profesional, director de la orquesta del Teatro de La Habana, bueno. Entonces, cuando él en la salida de bandas fue el encargado de dar, bueno, ya sabes, el pistolazo de salida, dirigir a todas las bandas y bueno, y nada, sí. Os dirigió un concierto, bueno, incluso, creo. Bueno, y luego allí en la plaza... Sí, en la plaza del Concello. Sí, sí. Sí, pero que allí en la plaza tocamos algo junto a las tres bandas, creo. Sí, por eso te estoy diciendo que él, al ser el, bueno, digamos, el protagonista, ¿no? Me hizo mucha gracia porque hasta firmó autógrafos en Ortigueira. Y con un director firma autógrafos en Ortigueira, estuvo toda la noche firmando autógrafos. Sí, sí. Hombre, el maestro Milán es un personaje. Aparte de lo gran profesional que como persona es arrollador y es un personaje. Es genial, ¿eh? Te puedes llevar la noche entera escuchándolo hablar y no te harta. No te harta de la experiencia que tiene y la sapiencia que tiene. Ahí está, una persona muy culta. Vamos a escuchar un fragmento de esa procesión, que aparte también la hiciste conjuntamente con la banda de Ortigueira. Vamos a escuchar un trozo de la canción, se llama Rocío, y a continuación pues seguimos hablando. La marcha. Marcha Rocío, sí. La marcha Rocío. Adelante,
Después de este fragmento de Rocío, una marcha de procesión preciosa, seguimos hablando con nuestro amigo Manuel Sánchez en Sevilla. Manuel, háblanos un poquito sobre las tradiciones de la música de procesión, porque, mira, desde que vinisteis por Ortigueira, digamos que el repertorio de nuestra banda local y, bueno, y también de las bandas de La Contorna cambió, ¿sabes? Ahora se toca mucho tipo de... No me diga. Sí, se toca mucho música de procesión andaluza y ahora si en las fiestas no terminas con la saeta o con la caridad del Guadalquivir, es como, uy, falta algo. Cuéntanos un poco, ¿cómo trabajáis las marchas de procesión vosotros? Hombre, yo creo que hay muchísima diferencia que ustedes puedan plantear este tipo de marchas o procesiones o desfiles que hacéis ustedes con respecto a la Semana Santa con los nuestros. Solo decirte un dato. Yo recuerde, podéis tener ustedes en el repertorio 3-4 marchas, la saeta, caridad del Guadalquivir, Rocío, alguna más que no me acuerdo. Nosotros este año llevábamos en carpeta para la calle 125 marchas. Vamos, que te cansa de leer, solo leyéndola te cansa. Y con respecto a las procesiones, tanto por allí, en la zona de Valencia, en la zona de Madrid, todo lo que sea de Peño Perro para arriba, las procesiones lo que dura son un par de horas, hora y media, dos horas, y las nuestras de aquí del sur de Andalucía suelen durar entre unas 5 horas y media, 6 horas, a 8 horas, 9 horas, 10 horas, depende. Entonces, para tú preparar este tipo de procesiones necesitas 3-4 meses a piñón. Es decir, 3-4 meses, 4 ensayos diarios. Vamos, que lo vivís mucho más intensamente, ¿no? Lo que es la preparación y el repertorio en la banda. Que claro, en nuestra... no más intensamente, sino es que es un trabajo que necesita mucha preparación y no hay otra. Y además es nuestra época más importante, está claro. Bueno, pues antes de seguir con la entrevista, recomiéndanos una obra para escuchar. Hombre, a mí me gustaría escuchar Noites. No, perdona mi gallego, pero Noites da, no me acuerdo cómo ya era, Luna a la Playa. Que interpretamos cuando ustedes nos visitaron a nosotros aquí en Sevilla. Interpretamos obviamente las dos bandas y con nuestro amigo Juan el Gaitero. El mejor gaitero de Galicia, no porque lo diga yo, es que es el mejor, seguro. No he escuchado otro, es el único que he escuchado en mi vida, pero seguro que es el mejor. Y me emociona, la verdad, a mí me emociona porque me recuerda aquella época. Pues vamos allá, vamos a escuchar a la banda de Los Palacios y la banda de Ortigueira en conjunto, en un concierto en el teatro ahí en Los Palacios, interpretando Noites de Luna a Praia. Thank you.
Julia. Despois de escoitar Noites de Lúa na Praia, un concerto ca banda de Los Palacios e a banda de Ortigueira en Sevilla, continuamos falando con Manuel Sánchez, que era daquelas o presidente da banda de Los Palacios. Manu, me estabas dicendo que te ponía los pelos de punta, ¿no?, escuchar este tipo de música. Pues la verdad que sí, porque verás, todos los recuerdos que vivimos, tanto aquí como allí, porque allí lo pasamos bien, pero aquí con ustedes también lo pasamos muy bien. Muy bien, muy bien, muy bien. Y hombre, y Juan, y con Juan muy bien, una muy buena persona que también me trató a mí personalmente muy bien. Y que la gaita era un mundo que nosotros no creía que eso y una banda pudiera coexistir. Y la verdad es que aquello fue espectacular. Y además, que todavía en mi pueblo se recuerda aquel concierto como de la banda de Los Palacios tocando con gaiteiros. Aquello fue, es más, banda de por aquí por la redonda, cuando hubo alguna catástrofe, ahora mismo que no me acuerdo, hace unos años, ahora mismo no me acuerdo qué fue, creo que fue un gran incendio o algo en Galicia, que deseaban fuerza a nuestros hermanos gallegos con nuestro vídeo de Noites, ¿sabes? Bandas de estas redondas, ¿sí? Porque fue un pelotazo a nivel comarcal y casi de toda Sevilla entera, Andalucía, de una banda andaluza tocando música gallega con un gaiteiro. Qué bonito. Espectacular. Qué bonito. Oye, es que también nosotros en Ortigueira bailamos flamenco, ¿eh? Porque sabes que no hubo fiestas y vuestro concierto de la noche, yo no sé, no me acuerdo mucho, pero creo que acabó a las 2 de la mañana, ¿eh? Entonces, sí. Creo que la verbena la hicisteis vosotros, sin haber fiestas. Cuéntanos un poco, que allí bailamos flamenco, vino gente vestida de, bueno, ya sabes, de baile andaluz, y cuéntanos un poquito. Claro, aquello fue porque, ¿verdad?, que nosotros queríamos, igual que ustedes nos trajeron un poquito de Galicia aquí, nosotros queríamos llevar un poco de Andalucía allí, y terminamos, sobre todo, con conciertos basado en música andaluza, pero al final fueron unas sevillanas, madres que venían con nosotros, parejas nuestras, novias, mujeres, se llevaron los trajes regionales de flamenca de aquí de Sevilla y se plantaron allí, y tocamos una sevillana, bailaron una sevillana y aquello fue, la verdad, estuvo muy bien porque, claro, la gente no se esperaba, hombre, que el traje folclórico de aquí es el traje de flamenca y la gente le gustó. Y luego, claro, luego nos tomamos un par de cervecitas y seguimos con la fiesta flamenca. Sí, sí, creo que hubo fiesta flamenca durante toda esa semana. Seguro que fue difícil organizarlo, ¿no? Pero con ayuda de, por ejemplo, de Salgueiro, ¿no? Te sería más fácil, ¿no? Lo que es el viaje y todo. A este hombre a mí me dio mucha pena, me dio muchísima pena porque, ¿verdad?, se me encoja hasta un poquito la garganta porque conmigo se portó muy bien, conmigo personalmente y con nuestra formación era una persona que estaba súper atento a todo, no le faltaba un detalle, nunca, siempre estaba pendiente, vamos, el colmo, incluso más, yo me fui en mi coche y tuve un problema, él me lo solucionó, me buscó, vamos. Todo lo que tengo para ese hombre y que Dios lo tenga en su gloria son buenas palabras. La verdad es que me dolió bastante cuando me enteré de la triste noticia que falleció, pero que vamos, que seguro que está en el cielo porque era una buena persona. Sí, sí, es una persona que durante muchos, muchos años ha estado al pie del cañón, con muchas generaciones de músicos apoyando a todos, y la historia musical de Ortigueira pues no sería la misma sin él. Hace unas semanas pusimos aquí en EncoTV, que es la televisión de la Escuela de Música, el certamen de 1997, ¿no? Y yo, yo aún no trabajaba en Ortigueira, pero en la entrega de premios ya estaba él ahí, estaba él repartiendo los premios, atentos con todas las bandas, y dije, en el 97, imagínate, tanto 20 y pico años que estuvo al frente de todo, bueno, de varias bandas y de toda la organización musical bandística en el pueblo.
Cuéntanos proyectos de vuestra banda. Ya sé que está con la Semana Santa todo, bueno, que se os fue la Cuaresma, se os fue todo. En verano en Andalucía no actuáis tanto como aquí en Galicia por el calor. Pero cuéntanos, cuéntanos un poquito, a ver cuándo os podemos volver por bueno, aquí. Que bueno, eso de que no actuamos por el famoso bicho, porque nosotros, como te estaba comentando antes de Semana Santa, lo nuestro no es nada más que la Semana Santa. Este año, por ejemplo, tendríamos que haber hecho unas 27 procesiones de gloria, desde mayo hasta octubre. ¿Vale? Eso es, cabe, más o menos, es una media de 3-4 procesiones al mes. Pero aparte de esto, pues, teníamos muchísimos proyectos. Teníamos visto hacer un concierto en homenaje a Ennio Morricone para Santa Cecilia. También está en el aire. Tenemos varios conciertos pendientes de un programa que hay aquí en los palacios de, como, digamos, de música en la calle. Y vamos a hacer un par de conciertos conjuntos con la Escolanía de los Palacios, también muy famosa y conocida mundialmente, ¿no? Y es que ahora mismo tampoco se puede pensar muy a largo plazo. A corto plazo, intentar poquito a poco volver a la normalidad, intentando llevar a cabo todas las medidas de seguridad. Hemos empezado con los ensayos, lo hemos puesto voluntario para el que no se sienta seguro que no vaya. Intentamos guardar las distancias de seguridad. Pero todo muy complicado, Charlie. Todo muy complicado. Bueno, pues vamos a despedirnos con un poquito de alegría. Recomiéndanos música andaluza. Venga, vamos a escuchar algo que nos traiga recuerdos. Para terminar, me gustaría, igual que antes hemos escuchado música gallega, ahora hemos escuchado música andaluza, me gustaría que pusiera palindromía flamenca. Pues vamos allá, con palindromía flamenca, la banda de los Palacios y la banda de Ortigueira. Ha sido un placer verte después de tantos años aquí en este canal online y nada, esperando que os vaya muy bien. Pero, a mí también, a nivel personal, me habéis tratado muy bien, porque antes del intercambio con Ortigueira, bueno, pues tuve la suerte de dirigiros en un concierto del Día de Andalucía y nada, ya han pasado muchos años, pero bueno, que tenemos un grato recuerdo vuestro. Os dejamos con palindromía flamenca.